Ola, nenos e nenas. Que tal estades? Voume presentar. Son o novo personaxe misterioso do Preguntoiro de Educabarría. Estarei con vosco durante 4 semanas e irei vos facilitando unha pista cada semana sobre a miña vida e labor no eido das ciencias. Estes indicios axudarán vos a resolver as seguintes cuestións. Quén son? Pero avísovos que tedes que atopar o meu nome completo. De acordo? Cal foi o ano do meu nacemento e falecemento? Na miña época, en España, fun considerado unha figura moi relevante da ilustración do noso país. Poderíades explicar o porqué? E por último, poderíades citar algunha das miñas obras máis importantes e explicar que temas tratan? Sen máis tardanza, comenzamos coa primeira pista. Nacín hai moitos anos no seo dunha familia fidalga galega en Pereiro da Guiar, na provincia de Ourense. Comencei os meus primeiros estudos na vila da Llariz e logo no Colexio Benedictino de Santo Estevo de Ribas de Sil. A idade de 14 anos, aínda que era o primoxénito da familia, renunciei ao morgado que me correspondía e ingresei no mosteiro de San Xulián de Samos, en Lugo, onde estiven 2 anos de novicio. As miñas motivacións eran a vocación relixiosa e a miña formación, xa que, como eu digo, no mundo non hai outro prazer que engaiole tanto como estudo. Isto é todo o que me deixan dicir na primeira pista. Aqueles que bulan en responder e o fagan correntamente poderán gañar un magnífico microscopio para así comenzar a súa fascinante carreira investigadora. Os que duvidedes, teredes que agardar a vindeira semana para ter unha nova pista. Ata logo.